O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirma a sentenza ditada no seu día polo xulgado do Contencioso Administrativo número 2 de Santiago, rexeitando así o recurso presentado polos pais, que reclamaban unha indemnización de 125.000 euros aos Sergas, por o seu entender un deficiente funcionamento dos seus servizos durante a asistencia prestada no Hospital do Barbanza no parto do seu fillo. Os magistrados do Alto Tribunal Galego entenden que non hai visos dunha asistencia incorrecta ao parto. Así sinalan que o control do embarazo foi acorde aos protocolos establecidos, tanto no período inicial do parto como tamén no expulsivo. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia sinala tamén que o emprego da ventosa e do forceps, como instrumentos de extracción do feto, foron axustados á situación exposta en cada momento, e que as lesións sufridas polo bebé, por óptimo que sexa o manexo de instrumental, non sempre son evitables. Aínda así na sentenza os xuíces afirman que non houbo mala praxe, e que as fracturas cranial e da clavícula que padeceu o recén tampouco lle deixaron secuelas de ningún tipo.